8:20 da tarde, dende o domingo pasado, pódese pescar troitas nos ríos galegos, pero hai quen busca troitas está de lovendo máis aló, Aquí vedes concretamente a José, que é un veciño de Seivane, en Vilalba. E realmente o que está facendo é botándolle humor e tirando a cana nesa fochanca chea de auga a algo que non lles fai nada de graza, Por que fan isto? Bueno, xa non saben como protestar polo mal estado desas estradas. Din que xa non hai fochancas, está de lovendo, senón fochancazas, De feito, nesa fotografía, nestas imaxes, podemos ver unhas cantas. E todo naceu como nace sempre o melloriño. Estaban de risas no bar, chegou un veciño da pesca, coa súa cana e coa súa roupa de pesca, e tiveron a idea. A ver se hai quen mire por eles, porque non poden máis. Menudas fochancas tedes aquí. Bueno, hai que aproveitar todo. Sabes, ás veces, cando non hai outra oportunidade, os ríos van moi cheos. Aquí, pois, mira, ás veces danse. Sí, bueno, dice que ás veces que a retranca gallega é máis fuerte que se fuera a palanca. Ás veces dices moito queixarse, non sirve de nada. E mira, unha foto. Ao final, pois, ten máis sentido facer unha foto que queixarse. Unha foto de ocasión, Pero, bueno, se sirve de algo, pois, colaborar. Oliva, ti por si acaso que trouxeches? Unha minoca. Non vai a ser ver que se haxa unha toita de verdade por aí. Que como é axa, non comería vosotros, non, Como xurdiu a idea de esa foto aquí na parroquia de Román? Pois mira, chegou o Sergio de pescar e había que un bache grande cheo de auga. E dixemos, bueno, vamos a ver. É porque non pescamos, é algo que tú non tras nada. Igual aí pican. Así de cachondeo, sin máis. Oiche, pero máis dunha risa botaste. Home, pero xa botamos antes. Que depois fomos para o fútbol. Enseñábamos as fotos que fixéramos a todo Cristo cojonado. Eu penso que serán hoxe, Cai outra, que outra. Chama, suspende. José, que cai outra. Dien que suspendan o rollo de asfaltar. Deixa que está. Vai cair outra, Mira. Oh, outro. Bravo! Oye. Chico, levamos moito tempo queixándonos, digo, al final dice, chega un punto que dices, é mellor isto, eu penso que é moito máis agradable rirse que andar discutindo por aí adiante, a ver si sirve de algo. Como siga así, dentro de 2 meses, aquí hai tiburóns. É que é criminal como está o camiño. Isto é algo de vergonza. Isto é bastante vergonzoso, que levamos aquí moitos anos, é verdad que nunca estuvo o asfalto tan malo como está, Aquí hai de todo, e naide quere mirar por nada, naide quere atender a nada, e nosotros estamos peleando todos os días con eles, como se non se peleara. E isto vai a pior, pois se non hai auga. Se houbera auga, que nos viría. Estamos case incomunicados, miña filla. Pero menos mal que o levades con humor. E temos que levalo, que outra cousa non nos queda, amiga. Que vamos facer?